de segundo e terceiro de primaria, traballamos ao longo deste ano para crear o patio dos nosos soños. Decidimos que sería interesante aproveitar o espazo que temos fronte ao patio cuberto, pintando distintos xogos no chan para poder disfrutar de uns recreos máis divertidos. A continuación contaremos que xogos eleximos, como os pintamos e como se xoga. Eleximos 7 xogos: o llan, o parchís, países, a serpe, o espello, o tres en raya e a mariola. Tamén pintamos un banco para convertilo no banco da amizade. Así foi o proceso do pintado. Explicar as regras de cada xogo. Poden xogar todos os nenos e nenas que queiran. Consiste en saltar cos pés xuntos dende a marca branca sen pisala. O xogador que chegue ao número máis alto é o gañador. Neste xogo poden participar 6 persoas, formando 2 equipos. Cada un deles contará cun cono, tendo que intentar facer desenraia en horizontal, vertical ou diagonal antes que o equipo contrario. Non hai límite de xogadores. No chan hai 6 casiñas cos seguintes nomes: países, roupa, cores, obxetos, nomes e animais. Hai que saltar cos pés xuntos dando en cada casa 2 brincos e comenzando pola casa onde pon países. Pónense en ringleira todos os participantes. O primeiro en xogar salta sobre a casa que pon países e despois sae fora dicindo países fora. Despois volve a entrar no cadro e di países e o nome dun país. Pasa ao seguinte recadro e di o nome do outro país, e así ata dar toda a volta e volver ao cadro de países, onde volve a dicir países fora e sai. Feito isto, sáltase a casa onde pon roupa e repítese o proceso con nomes de prendas de roupa e así sucesivamente ata completar o percorrido nas demais casas, cores, obxectos, nomes e animais. Cando se completou a última casa de cada serie de nomes, o xogador ponse en fronte do cadro e intenta saltar os recados, de 2 en 2, poñendo un pé en cada cadro, sen pisar as rayas e cos ollos pechados. Os demais acompañan o salto dicindo auga se non se pisan as rayas, e lume se pisan. Cando un xogador se equivoca nos nomes que di ou pisa as rayas ao final, perde e cede a vez ao seguinte. Neste xogo poderán participar de 2 a 4 xogadores. Necesitamos un dado e conos de cores. Póñense os conos na casilla inicial e tiramos o dado para ver quen comeza. O que saque a puntuación máis alta inicia o xogo. Tírase o dado e avánzase tantas casillas como puntos sacarás no dado. Se sacas un 6, podes mover 2 veces unha soa quenda. Se caes nunha escada, subes por ela ata a casiña onde remata. Se caes nunha serpe, baixa por ela ata onde está a cabeza.
Se sacas 3-6 seguidos volves ao inicio e non podes mover o cono ata ter outros 6. Gañará o xogador que chegue antes ao final do tabueiro, axudado polas escadas e evitando as serpes. Hai 2 xogadores. Cada un sitúa os seus pés nas pegadas vermellas. Un dos dous ten que facer un movimento podendo situar os pés e as mans nos círculos de cores. Outro xogador ten que imitar ese movimento en espello. Comézase con un movimento e vanse engadindo máis un a un. O que non sexa quen de reproducir exactamente algún movimento perde. Poden xogar de 1 a 4 xogadores en cada ringleira. Para comezar, faise unha fila de 1 a 4 xogadores. Ao principio, tírase a ficha na casilla 1 e sáltase a pata cos as sen pisar na casiña que ten a ficha. Ao chegar ás casiñas divididas con 2 números, porase un pé en cada unha. Ao chegar a derradeira casiña, dase volta repetindo o percorrido. Perdese a quenda cando pisas a liña. Se a ficha non cae na casilla correspondente. Cada xogador poderá tirar cantas veces poida, mentras a ficha non pise a liña ou saia desta. Cando se perde quenda ao recuperala, coménzase a xogar onde se quedara anteriormente. As regras deste xogo son as seguintes. Xogan de 2 a 4 xogadores. Avanzas tantas casiñas como puntos ten o dado. Sacas un 5, podes sacar unha ficha a casiña de saída. Se comes alguén, avanzas 20 números. E o outro, chao chao, a casiña. Se sacas un 6, volves tirar. Se sacas 3-6, volves a casa, chao chao. Se tes unha barreira e sacas un 6, estás obrigado a abrila. Para chegar á meta, tes que sacar o número exacto para caer no círculo. Senón, retrocederías as casillas necesarias. Non chegas á meta, avanzas 10 casillas coa ficha que queiras. Se todo o equipo chega á meta, gañaches. É un banco onde se pode conversar e facer amigos máis facilmente. Calquer neno ou nena pode sentarse nel cando se sinta só, sen compañía, como unha forma de decirlles aos demais que está buscando amigos. Os demais poderán achegarse e ofrecerle xogar. Tamén é un lugar onde poderemos reconciliarnos se temos algún conflicto entre nós.